A Deputación de Pontevedra contribuirá á organización da Gala dos Premios Feroz que en xaneiro do 2026 acollerá a capital. Hoxe a Administración Provincial asinou un convenio co Concello de Pontevedra polo cal achegará 300.000 euros para este evento. Un evento que pon a Pontevedra como capital do audiovisual de todo o Estado español. Xa foi así o ano pasado e este ano vai a seguir sendo, non? Por lo tanto, estamos a falar de promoción económica, de promoción da cidade, de visibilización, de poñer a Pontevedra no mapa, e aí creemos que é necesario, se non necesario, imprescindible, que a Diputación colabore con este tipo de eventos. Esta contía supón un incremento de 100.000 euros respecto da achega do ano pasado. Dende a Deputación consideran que este acordo é unha nova mostra de colaboración institucional co Concello de Pontevedra, dixo o seu presidente, no fondo e nas formas. No fondo, un evento máis que apoiamos para un evento cultural relevante, non só a nivel de provincia, sino de Galicia, e, por suposto, que trascende tamén as fronteiras máis alá de España. E nas formas que visibilizamos un acordo cunha asignatura pública que, insisto, non vai a ser o último, e isto é tremendamente importante porque a colaboración ten que existir e tamén se ten que ver. O acordo chega despois de varias acusacións cruzadas entre a Deputación e o Concello co gallo dos investimentos do Goberno provincial na cidade. Agora os dous líderes subliñaron o seu compromiso por seguir formalizando novos acordos que beneficien a cidade. Pedindo apoio para eventos que sobrepasan a capacidade de Pontevedra, mesmo a capacidade económica e a capacidade, e en todo caso o interés da propia cidade, única e exclusivamente. Por lo tanto, eu creo que este é o camiño, asinar convenios en esta línea, e, por lo tanto, eu animo ao presidente a que siga nesta línea de cara ao futuro. Nós vamos a pedir máis, sempre vamos a pedir máis, creemos que a nosa obriga. Todo o que sexa beneficioso para a cidade de Pontevedra, aquí o vicepresidente sempre o di e o fai, a Diputación estará. A Gala dos Premios Feroz celebrarase no Pazo da Cultura de Pontevedra ao vindeiro 24 de xaneiro do 2026.